comenzamos entón, e imos de paso a Maribel. Saúde ao océano, berramos outra vez Medre o mar. Nesta xuntanza maravillosa, nesta primeira ruta Vigo-Coruñenta, que principia aquí, no centro do mundo, no centro do mar, en Cartabón. Medre o mar! Medre o mar! Medre o mar! Corso bonito, un aplauso para todos nós. Un aplauso para Maribel. Gracias, Ramón, por vir. Logo douche paso, eh? Sí. ¿Allá? Aquí sí. Bueno, no, me voy para allá. Bueno. Mira. Claro, veis emocionado. Non te vira, que moi emocionado. Cando queiras. Ai, non sei. É que este home meteme aquí que eu non sei que decir. A ver. Tienes que presentarme a ti, Maribel, senón non me valía facer aí todo este esforzo, este luz, esta segunda-feira. Bueno, perdoade, si me poño moi nerviosa porque, mira, eu a Xurxo quero moitísimo, e a Fran, isto para mí superan, pero bueno, hoxe, boas tardes a todos e a todas, hoxe ardemo o peito por tanta emoción de estar aquí con estes dous amigos. Desde o ano 1985, o noso proxecto de vida foi montar esta librería. E logo de moitos esforzos e sacrificio, vémonos recompensados por ter coñecido xente maravillosa, única e repetível, como estes dous amigos que teño ao meu lado. Que isto, bueno, máis de unha a saber, Quero dicir do noso amigo Fran, o que coñecedes de sobra, novelista, poeta, editor, e agora director de Xerais, que desexo que todo vaya moi ben, e que contará con toda a nosa axuda. Editora que sentimos un cariño especial, xa que creou en nós desde os inicios, cando ninguén apostaba. De Fran lembro as nosas conversas, tomando café e unha cervexa. Quero agradecerle a súa xenerosidade, o altruísmo que puxo naquel proxecto que xurdeu nunha viaxe a Madrid no ano 1999, de coordinar, facer, editar aquel libriño de minis relatos, este de aquí, no que tantas escritoras e escritores participaron. E todo grazas a él, xa que nós jamás seríamos capaces de leválo a cabo. Proxecto no que, por certo, tamén está Xurxo Souto. Grazas, Fran, moitísimas grazas. E falar de Xurxo Souto é falar de amigo, do amigo que non son capaz de poder demostrarlle con palabras o que sentimos. Quixera neste sintre ser poeta e ordenar os meus sentimentos. Escritor, músico, regaifeiro, vocalista, xornalista, ensaísta, contador de historias, mestre de ceremonias. Para min é unha persoa única e irrepetível. Bo, xeneroso, leal, desprende positivismo e a enerxía imparável con unha cauteza arrolladora. Hai case 30 anos que temos a fortuna de coñecelo e canto máis paso o tempo, máis nos reafirmamos. Marca a escola cas súas expresións cheas de paixón. Arde o peito, arrepíase o meu corpo, iso que me está pasando neste momento. Córreme máis a cabeza co almanaque, tamén me está pasando. Iso da miña sogra. Hai que ficar as fontes. Ou Vigo ou Vigo-Coruña. Vigo e a Coruña son a mesma cidade. Iso é o que penso tamén, é que levamos falado moitas veces. Sempre gostei da súa música e conversa, e da escrita, que ao estar lendo é como se te estiveres escoitando. Admiro o seu coñecemento dos barrios de Vigo, que eu non os coñezo. Sinto realmente unha envexa. Conecta coa rapazada do ensino, coa xuventude, e non tan xóvenes nos seus concertos, e o ben que se entende coa xente maior, a quen ninguén como el sabe escoitar,
entender e plasmar na súa escrita as cousas que lle contan. E hoxe está aquí para presentar o libro A gran travesía de Chiruca Macallás. E para nós todo é unha honra. E agora, para que fale deste libro maravilloso, doulle paso a Fran, que é o que entende de libros. Un aplauso, Maribel. Medre. Está claro que quería presentar o libro, por favor, claro. Cuidaos aquí. Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, moitísimas grazas a Maribel por esas palabras saídas directamente do corazón, non? Moitas grazas por ese esforzo de falar e de relacionarnos nesta mesa, porque realmente somos tres persoas que temos unha relación intensa desde aí anos, é verdade, non? A gran travesía de Chiruca Macallás, que é o libro que presentamos hoxe, é un libro que sai na colección narrativa de Xerais con esta portada que é bastante portentosa, pode parecer xuvenil, e quizáis teña un aire xuvenil, pero é unha portada de Javi Prieto que é capaz de aglutinar toda a épica do mar e toda a historia que está detrás das liñas que Xurxo reflicte aquí nesta novela, non? A Xurxo, coñecedelo ben, non é necesario presentalo, comezou publicando en Xerais no ano 95 con A tralla e a routada, e logo viñeron libros como Fumareu, como O retorno dos homes mariños, co que este ten moito que ver, O retorno dos homes mariños, Tres trebóns, Contos da Coruña, A terra queima, Contos do mar de Irlanda, e agora A gran travesía de Chiruca Macallás, todos eles publicados en Xerais, cousa que lle agradecemos profundamente, non? Xurxo desde hai moitos anos traza unha ruta literaria, a ruta do mar galego con sal na literatura galega, non? Traza a través da súa escrita e desa capacidade que el ten para arrastrarnos como as ondas nos arrastran a ese mar de dentro, ese mar que está moito máis alá das nosas costas, non? Pero tamén o que está próximo ás costas, aínda que aquí é ese mar que se chama Gran Sol. Eu creo que ninguén na literatura galega abordou como Xurxo, coa exhaustividade que o fixo Xurxo, coa coñecemento, sobre todo co coñecemento que o fixo Xurxo, o mar galego, non? Ese mar que é inmenso, que eu non sabría definir os límites, pero realmente é un mar galego inmenso, seguro que Xurxo o sabe definir ben. Eu creo que ninguén foi capaz de reflectilo da forma en que lo fai, latexando como latexa nas súas páxinas, non? Porque moitas das voces que escoitamos da súa man son voces que, isto é un atrevento para a miña parte, pero eu creo que son voces que realmente existen ou existiron en algún momento. Aí detrás hai moitos mariñeiros, moita xente que viviu o mundo do mar intensamente, que Xurxo coñeceu en algún momento da súa vida e que lle foron abrindo ese camiño do mar, non? Que é un camiño que el logo nos abre a nós, non? O Macallás é un barco capitaneado por unha patroa chamada Chiruca, unha patroa que parte sempre dese porto único o que aludía antes Maribel, non? Vigoruña ou como que iramos chamarlle, non? É dicir, ese porto único que conforma toda a nosa fachada atlántica e que vai de Vigo a Coruña ou da Coruña a Vigo, porque realmente modelan unha mesma identidade, non? Unha identidade mariña, unha identidade que, botando man das palabras do propio Xurxo, vai de Teis a Labañou, bellas rúas, area chorona. E a través desta paisaxe unificada vemos o Orzán, acceso de lumieiras na noite de San Xoán, pero tamén vemos a festa grande no Berbés de forma simultánea, non? Esta é unha novela que aproveita as características formais do relato, que aproveita as características xerais de un xénero que rompe para ofrecernos unha novela que está moito máis alá dos xéneros, non? E que se autoalimenta e que se vai construindo a través das diversas historias que nos aporta, non? Que son moitas todas esas historias, non? Decía que é unha novela sobre ese mar inmenso que é o mar galego,
E esta novela é unha novela que hai que ler, e que é contada, ademais, cos ollos húmidos, non? Non valen calquera ollos, hai que ler cos ollos húmidos, non? Porque son os ollos que están salpicados polo mar, e polo tanto son os ollos de mar adentro, non son os ollos da terra, non? E aí o narrador fai unha apelación a todos nós, como lectores e lectoras, e dinos: advírtocho, terrícola, como narrador e guía desta marea, anunciocho dende xa, compre mudares de perspectiva. E esa é a perspectiva que temos que ter, non? A perspectiva de quen está dentro do barco e sabe e coñece o día a día do mar, non? E sabe e coñece ese extraño animal que é o mar, non? Porque non deixa de ser un animal extraño. E ao longo de todo este libro, ese animal extraño vaise mostrando con toda a épica do traballo que os mariñeiros levan a cabo nas faenas, non? Nas faenas do día a día, pero tamén con toda a mitoloxía que Xurxo sabe extraer e que sabe recuperar de séculos e séculos de tradición mariñeira deste bello país, non? Que tantos séculos leva vencellado o mar e o traballo do mar, non? E aquí esa épica do traballo está protagonizada por unha muller, non? Por unha muller que se chama Mercedes, que o hipocorístico, como xa dixen, Chiruca Magallanes, está no propio título. E a través dela, a través desta muller patroa que guía o barco, que guía a faena, vai se nos misturando a realidade e a fantasía, non? E a través desa realidade e desa fantasía percibimos que a situación que os feitos son unha especie de nebulosa no que todo pode acontecer, non? Pero unha nebulosa fantástica, maravillosa, non? Unha nebulosa que nos atrapa a través de anécdotas maravillosas no sentido tradicional da palabra maravilloso, non? E poden suceder cousas increíbles, non? Por exemplo, pode ser que se capture un libro peixe, ou pode ser que haxa un peixe sapo que fale, non? E non convén tampouco desvelar demasiadas cousas, non? No libro, esa realidade e esa realidade fantástica é posible grazas ao traballo do día a día, do que acontece na travesía, pero tamén grazas a uns textos que se chaman crestomatías, e eses textos son 15 lecturas que unha amiga de Chiruca Magallanes, que se chama Laura Coido, lle proporciona para cada un dos 15 días que dura a travesía. Unha lectura ou unha crestomatía por día, non? Crestomatías que abren múltiples historias, que abren contos cheos de referencias, de homenaxes, de recoñecementos, de chiscadelas que ás veces recoñecemos e ás veces pois non somos capaces de recoñecer, pero están aí e percibímolas, non? De relatos, de moitísimas voces, en definitiva de maravillas, non? Porque realmente Xurxo é un portento de fabulación, non? Ten unha capacidade enorme para fabular, e eu nese sentido creo que é unha especie de Álvaro Cunqueiro do mar, non? Álvaro Cunqueiro era de Mondoñedo. Álvaro Cunqueiro era de Mondoñedo, Xurxo é de Monte Alto. Pero ten esa capacidade que tiña Cunqueiro para fabular, non? Para situarse moito máis alá da realidade e trasladarnos a historias increíbles, non? E esa efectivamente, desde Monte Alto a perspectiva se ve de distinta forma que desde Mondoñedo, non? É que non é comparable, pero é unha perspectiva que nos remite moitas veces a esa fabulación que estaba nos libros de Cunqueiro, non? E o perfil dos textos que van conformando o libro, sobre todo as crestomatías, son moi distintas, non? Hai novelas de vaqueiros, que lle gusta moito a Chiruca Magallanes, por certo, hai relatos mariños, hai novelas por entregas, hai historias de todo tipo mesturadas, non? Onde aparecen navegantes de múltiple perfil, non? E logo, a través deso, ou empapando todo iso, embebedando todo, mollando todo, a talasonimia, non? A forza dos nomes do mar, ese mar que foron nominando os nosos antergos, non? Ao longo dos séculos tamén, non? E que foi creando unha paisaxe de nomes que tamén denotan a identidade do país, non? Hai nomes increíbles como Tres Codillos, como Mar das Galiñas, como Cona da Bella, como Mar do Candil, como di Xurxo, é un poema mollado que foron armando
con forza os nosos antepasados, o traballo dos nosos avós, non? Para chegar a un sitio tan prodixioso como é o Meixón de Rocal, unha pedra prodixiosa que está entre Escocia e Islandia, non? Decía que Xurxo ten esa forma anterga e tradicional de contar, non? Que a ten, e iso é un don que el posúe, non? E está vencellado á realidade, non? Pero tamén sabe poñela ao servicio da contemporaneidade e sabe recreala tal como se fai nun tempo como noso, non? Tanto na forma como nos contidos, non? E a ollada que lanza Xurxo sobre o mar, pois tamén é unha ollada, por exemplo, ecolóxica, non? Unha ollada onde se denuncia a contaminación do mar, non? Ese mar que hai que defender, porque en cada lance aparecen tamén, e cito literalmente, plasticada, refugallos a eito, tristes arrotos do océano. Eses arrotos do océano que estamos demasiado afeitos a ver e a coñecer, pero que hai que facer patentes, non, para evitalos, non, e que aparecen tamén ao longo da novela, non? En terra Chiruca Macallás ten unha filla pola que debece, e ten tamén unha especie de alma amiga, que é un personaxe moi singular, do que tampouco vou falar demasiado, que se chama Erco, non? E quizáis eso e as lecturas é o que a une a terra, non? E a súa amiga, non? A súa amiga que vive na Casa do Remo, se non lembro mal, non? Na Casa do Remo, pero no mar a Mercedes gustalle compartir o rancho coa tripulación, gustalle compartir o rancho cos mariñeiros, non? Porque nos barcos, según nos conta Xurxo, a chamada ao cociñeiro é realmente a que marca o ritmo da travesía, non? O ritmo da bordo, non? E ademais do mar, evidentemente a música non podía ser menos para un escritor que tamén é músico, non? A música é outra cousa das que marcan o ritmo da travesía. E claro, no mar de hoxe, nas travesías de hoxe, síguese cantando a Pucho Boedo e a Fuxan os ventos, pero tamén hai elementos novos, non? Hai mariñeiros africanos, hai mariñeiros senegaleses como Sedar e Mamadou que aparecen e que ás veces tamén crean conflicto, non? Porque hai vellos cantores que sempre protagonizaron en solitario canto que non lle gustan demasiado as voces africanas e que desconfían, non? Exactamente igual que desconfían tamén, e non sei se estou empezando a desvelar demasiado. Desvela todo o que queres, que é un novelo moi espeso. E tamén desconfían de que unha muller poida ser patroa, non? E nos atopamos coa discriminación de xénero, e nos atopamos cunha voz dun cantor que se chama, o que como alcume se chama Ferrolbello, e que se coñece como Guillín de Curuxeiras, que tamén está molesto porque a voz da patroa se sume á súa propia voz, non? Porque el é artista en exclusiva do canto, non? E esa é a realidade do mar hoxe, non? E esa é unha das moitas realidades do mar aos que Xurxo fai referencia, e vou rematando xa, porque realmente o que vemos tamén son os esforzos para conseguir unha boa marea, pero desde logo o que queda claro son os esforzos para conseguir un bo libro, non? E vou desvelar unha pequena cousa porque me parece moi oportuna, e que hai tamén unha referencia a esta librería, non? En fin, estamos diante dun libro que ten moito máis valor que 20.000 kilos de xurelo, seguro, que ten máis valor, que sabe a lirio, que sabe a peixe sapo, que sabe a sargo, que sabe a faneca, que sabe a cedía, que sabe a criques, a gulipantes, que sabe a peixe, non? Un libro que se pode guardar nunha caixa de madeira, entre fentos, pero que non necesita xeo, porque vai permanecer durante moito tempo, sen desfacerse, sin apodrecer, durante moitísimo tempo, porque este é un libro para sempre, e sobre todo porque ademais a prosa de Xurxo é como a pintura de Urbano Lugrís, que tamén está aquí. Crea o mar, reinventa o mar e dá conta para todos nós dun novo mar para noso goce e disfrute. Nada máis e moitas grazas.
Non se pode sentir máis cariño nun entorno, nunha contorna, máis felicidade. Por eso que tiña que principiar aquí esta travesía. Síntome, insisto, como nunha consunción astral. Gonzalo, Maribel, Fran, Celia, estou vendo Monte Alto porque estou vendo a Corcón, pero estou vendo a Cangas, estou vendo a Cangas porque estou vendo a Paulo, pero estou vendo Monte Alto, en fin, estou vendo Bouzas, que ten aquí, está Xulio diante, en fin, estou vendo Teis, estou vendo todas as ribeiras, pero ao mesmo tempo, neste momento de tanta felicidade, nesta consunción astral, estou desolado, estou desfeito, pidevos desculpas, leei-vos a todas e a todos para vir unha segunda feira, un luns, e resulta que non ven ela, a protagonista, Chiruca Macallás, que xa o dixo Fran, vive aquí arriba, vive xusto en riba de Cartabón. Por iso vos citei aquí. E quedáramos que estaba en terra e chamoume pola tarde que non pode, que non podía chegar. Disculpas de corazón. En todo caso, seguro que algúns de vos que xa coñecedes de vista, non vos dades conta, e se alguén ten ese fetichismo, ese aliciente, como din os mexicanos, de querer que Chiruca vos asine o libro, pois xa lle dixades a Maribel e a Gonzalo, e cando volva da seguinte marea, creo que se está cambiando, por eso ela estaba no rastre e andaba pensando en cambiarse ao Pincho, e andaba por Celeiro, pero en fin, con este desconsolo intentarei volver a recuperar o nivel emocional que dos meus compañeiros, tanta felicidade, e contarvos algúns detalles máis do pouco que me deixou Fran nesa disección maravillosa que fixo deste libro. Chiruca Macallás, con toda modestia, pero con toda vehemencia, é unha novela diferente. E unha novela diferente porque fala de cousas distintas. Con toda modestia, en que sempre, basta decir isto, sempre xorde algún precedente. Unha novela do mar, se comentou Fran, se comentou Maribel, na que todas as protagonistas son mulleres. E penso que a literatura ten un valor dende sempre, que é crear cosmogonías, dar un paso cara adiante na realidade, achegando teses que non están na realidade, porque xa comezamos a formular, a abrir camiños. Ese mar das mulleres que ten que existir un mar no que as mulleres sexan patroas de pesca, hai algunha, pero ainda é anécdota, pois aquí queda formulado. E unha cidade, perdón, unha novela diferente, porque a Coruña, se o dixeches, e Vigo son exactamente a mesma cidade. Diante de décadas de localismo, e de chiscadelas, e de chistes fáciles, por que non damos este paso? Por eso tínhamos que principiar aquí, na casa de Chiruca, que nos deixou tirados, disculpade, pois esta ruta Vigo-Coruñenta, esta ruta coruñenta e esta ruta vigorenta, esta ruta dos barrios. Ben, para avanzar un pouquiño co Chiruca, aquí a tedes unha jevicheira, ten aproximadamente agora 40 e pico de anos, e foi pescar efectivamente ao norte do Gran Sol. Esa pedra, ese con perdido que está entre Escocia e Islandia, tamén o reivindica Irlanda, que chaman Rockall, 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 You Never Fall, cantan os irlandeses. É unha pedra perdida en todos os océanos, pero ten nome en galego. Chamanlle o Con de Marín. Ese mar dos galegos e das galegas que ten nomes de seu para, alén de Antuerpe, Capetón e Casteltón, para esta pedra descoñecida para todos os terrícolas, pero que está ali. E, por suposto, Chiruca, cando foi a marea e triunfa en Rockall, escoita nunha pedra como esta, que ten que haber? Que ten que haber nunha pedra destas? Peiteando as guerellas, que ten que haber? Unha serea, non? Bueno, pois Chiruca Macallás escoita a serea, pero non é unha serea loira, cun peite de ouro, é unha serea negra, Mami Watá. A serea negra de todos os mitos africanos, que aquí non se ve, pero aquí está aquí a Mami Watá, porque comentou tamén Fran. Se nos barcos de hoxe día no rol hai moitos rapaces africanos, hai moitos rapaces de Senegal, tiñan que entrar con toda naturalidade no eido dos mitos a serea negra. Escoitou o seu canto. Logo, se tal, atrevémonos a cantar como terrícolas un chisquiño do canto de Mami Watá. Ben, Coruña e Vigo, a mesma cidade. Bueno, xa estamos, que voutade. Pois sí, a mesma cidade. Así o sentí a primeira vez que viñen con vincos diplomáticos e vino para Simeón para tocar ali na Ribeira do Berbés.
ali na festa de Santeleco, e no outro no Ras, era tempos... Nas letras galegas. Nas letras galegas, tempo maravilloso. Esa cidade que é mar, hai un capítulo que se chama Cidade dos Exemplos, porque se colles os referentes do mar de Vigo, os referentes do mar da Coruña encaixan e forman unha cidade maravillosa. Cando na alta madrugada desaparecen todos os sonidos dos seres humanos, escoítase a canción do océano, que nos barrios do norte di Orzán, Orzán, e que nas bandas do sur di Berbés, Berbés. Dende os ollos do mar, Vigo e a Coruña son a mesma cidade. Diante de nós pasa a ruta mercante máis grande do mundo, con permiso de Indochina, e por aló que andan en competencias con nós agora, e para un barco que cruza o Atlántico exactamente igual, atracar ou facer gasoil en Vigo ou con a Coruña. Son dous pontóns de recalada nunha mesma ruta. Rotterdam, os Piraeus de Rotterdam teñen 80 km de extensión. Dende os ollos do mar son a mesma cidade. Dende terra é un negocio, un gran negocio a nosa incomunicación. E un amigo, Pablo Gallego, é profesor na Escola de Arquitectura da Coruña, e o primeiro día de clase pon o mapa de Galiza e a carón pon o mapa de transporte de cercanías de Tokio. A extensión é prácticamente igual. Unha rede de aproximadamente 150 km, de arriba a baixo, 150-180. Ben, o que ocorre? Que o que en Tokio é un billete de metro común, nesta banda é unha sucesión de peaxes rabuda que tenta ternos incomunicados. O perfil, as rapazas de Teis, as rapazas do Calvario, dos choróns de Rusia chiquita, que me chaman aquí, ou de Bouzas, son as rapazas e os rapaces de Monte Alto, de Labañou ou de Agra de Orzán. Familias que viñeron da aldea a traballar a beira do mar. Que eso non lo contan. En Vigo é difícil saber onde queda Labañou, e en Labañou é difícil saber onde queda Coia. O día que sigue hai un sitio diante, pasade. Claro, pero desa grande, sí, hai sitio por aquí, ustedes atrás, non queredes? A parte deses grandes argumentos, imos un pouco a brincadeira, imos a toponimia. Dicía Fran, a ver, onde está a Falperra, a fonte da Falperra, onde está? Está aquí en Vigo, non? Non, pero tamén está na Coruña, no Gurugú. Aparte hai unha fonte da Falperra, en Vigo temos o Berbés, vale, e na Coruña temos a praia berberiana. Hai Bouzas, en Bouzas, que xa non exactamente Vigo. Sempre digo o mesmo, Coruña e Vigo son a mesma cidade, e depois está Bouzas. Ese xa, claro, é un universo. Bueno, aquí foi un paréntese, como vexo que houve reacción, coincidín nun encontro de mercancías tradicionais, non ia vir, pero a última hora apareceu Abel Caballero, entón chegou ali, colleu o micrófono e empezou a dicir, porque vigueses e viguesas, e os de Bouzas, os veteranos estaban como... non sei, entón, fixen o meu alegato, porque dende os ollos do mar, a Coruña e Vigo son a mesma cidade, e despois está Bouzas, todo mundo, bravo! Claro, aí cambiando. Ben, pois eso, a talasonimia. Na Coruña temos Riazor, e en Vigo está Riazó, xusto pegado a Balaídos. Exactamente o mesmo universo. Que ocorrería se realmente, bueno, xa comentei, a maior demostración de que Vigo e a Coruña son a mesma cidade, xa dixen, é que Abel Caballero quérese como Paco Vázquez. Iso é unha prova. Que ocorrería se comenzásemos a colaborar de verdade? Claro, que nos convertiríamos nunha talasocracia, miro para Paulo. Seríamos un gran referente dos mares. Porque o mar non é o pasado, o mar é o futuro, o único futuro que temos. Que é a maior empresa que hai por estes nortes? Inditex. Dai un arrouto a Mancio Ortega, que non lle odea, e leva Inditex a Singapur e quedamos a velas vir. Aquí en Vigo está todo o día levando que levan a Citroën para Marrocos ou para Eslovenia. Pero o mar non se pode levar. O único inteligente sería poñer un valor. O día que colaboremos as dúas cidades con o maior número de habitantes de Galiza en clave de mar, conseguiremos que as palabras se convirtan en palabras con propiedade e que o mítico corredor atlántico chegue por fin a Galiza. Eso depende de nós. Eso non o vou ver eu, seguro. Pero mellor si o ven as miñas fillas. Temos que ir pouquinho a pouco. Claro, porque cando nos ponemos todos afoutos reivindicando o poder do Porto de Vigo e o poder do Porto da Coruña, chegamos a un momento final, que é un momentiño. Porto da Coruña poderoso, Porto de Vigo poderoso, imos colaborar, imos cambiar o mundo, xa. Pero que o Porto de Vigo e o Porto da Coruña non depende dos habitantes da Coruña, nin depende dos habitantes de Vigo, depende directamente dos habitantes de Madrid, ou do goberno de Madrid. O mundo ao revés.
queda aí esa cuestión. Imos co outra referencia. O mar das mulleres, ou as mulleres traballadoras do mar. Cando escribín o libro Contos de Mar de Irlanda, pois descubrín esa famosa dobre invisibilidade. Invisibles porque se falaba do mar, e como na nosa educación o mar non existe, sempre digo, escribín o libro Contos de Mar de Irlanda porque unha frustración, un fraude. Eu nací nunha cidade de barco, a Coruña, e ninguén me falou do mar. E eses nomes, eses predios de Irlanda, bautizados con nomes en galego, o Mar das Galiñas, o Mar de Candil, aprendino cando tiña 50 anos. E vino ter aprendido na EXB. E polo feito de ser mulleres. Contoume Ledicia Costas que no arquivo Pacheco viu unha fotografía dunha conserveira de Vigo de principios do século XX. Había máis de 100 mulleres, pero ningunha saía na foto. Estaban todas de costas. O único que miraba na foto era o encargado. Claro, é algo significativo. O mar das mulleres, as mariscadoras, que traballaron en Bouzas, o ostreiro máis vizoso de toda a ría antes de ese recheo. Moito se fala, e con razón, con propiedade, de os microcréditos, como na India, con un microcrédito en mans de mulleres, un quen de organizar unha pequena empresa que artella toda a sociedade. Ben, eso que está acontecendo agora mesmo, e ninguén fala diso coas mulleres, coas mariscadoras. As mariscadoras de Cambados, da Illa, de Cangas. Dicíame unha señora que antes de estar isto regulado, o día que se abría a veda, ata os traballadores da Citroën pedían día libre e esquilmaban todo nun día. Agora, gracias ao traballo das mulleres, están poñendo en valor o océano, ou a ría, un traballo estable, para producir a excelencia, porque as ameixas, o berberecho, as navallas, son os mellores aquí en Nova York. Frente a ese traballo, frente a esa opción anticapitalista, porque é anticapitalista, poñer en valor a ría co traballo colectivo de todas, vemos como as rías galegas están vendendo a multinacionais chinesas, norueguesas, para producir subprodutos, peixes de piscifactoría. E ninguén se queixa. Na Coruña hai unha manifestación, outro día, contra o peche de Alcoa. 400 traballadores e traballadoras. É durísimo. Ben, na ría da Coruña chegaron a traballar 1000 persoas. Agora hai 50 en unha cloaca. Pero como é o mar, non importa. Está agachadiño. Na medida en que poñamos en valor que falemos do mar, empezaremos a cambiar a realidade. Por lo tanto, tamén é unha acción, é unha forma social importante. Dentro dos traballos do mar, por suposto, as redeiras. E as músicas. As redeiras da Guarda, por exemplo, en Vileixoán, agora as redeiras non. Corcón fixo un documental sobre as redeiras, agora escutan a radio e fan moi ben. Pero antes cantaban. A torera en Vileixoán botou esta cantaría que decía: métete, soliño, mete, que este día vale un ano, alegría para min e tristeza para meu amo. Estaban cosendo no verán, agardando que se puxera o sol, porque cando se puña o sol paraban de traballar. As peixeiras. Claro, tiven a sorte de traballar unha temporada pequena de profesor en Ponteareas e coñecín as peixeiras de Xinzo, non de Xinzo de Limia, de Xinzo de Ponteareas. Esas mulleres, de feito, unha protagonista aquí, Erundina Bocareu, que é peixeira, que é de Xinzo, pero ten un posto no mercado do Toural, ali en Teis. Aquelas mulleres que, desde esta ribeira, desta terra de mulleres que cargan coas bestas e sementan berberechos na ribeira e patacas na leira. Ben, desas mulleres que cargaban o peixe, iban vendendo porta a porta e acabaron levando o peixe en trailers a Lisboa, a famosa ruta do Curricán. Xa sabedes que, do Carapau, a ruta do Carapau. Xa sabedes que o xerelo é un peixe humilde para nós, moi saboroso, pero que non pode haber unha casa de comidas de xantar en Lisboa que non teña o carapau. E estas mulleres afoutas que acabaron en competencias cando desembarcan o peixe en Celeiro, en Burela, e fan unha carreira a ver quen leva primeiro o peixe a Lisboa. E, por suposto, xa citei, as mulleres das conserveiras. Se traballaron miles de mulleres nas conservas, preguntei, que cantaban esas mulleres? Mirade que se fai recopilación de cantos de traballo, os cantos de xeitura,
as esfoladas, os cantos de vendima, pero ningún antropólogo, ningún musicólogo recuperou que cantaban as mulleres nas conserveiras. Entón, sempre que tive unha oportunidade, fun preguntando e foron saindo cánticas. E todas, tense que o papeliño, e podemos cantar porque son moi sinxeliños, é a técnica da contrafacta. Coller, non tes Yolanda, papel, bueno, deixo yo aí. No, aquí copio do... Mi ben. Eran cancións, todas, mira, hai papéis aí, sí. Todas as cancións teñen o mesmo tema, meterse contra o encargado, que as explota. Estaba en Bueu, decíame Celia, a fábrica de Masó de Bueu, tiven a oportunidade de participar coa coral de Bueu, escutar as Crios do Mar, e unha rapaciña, Maruxa, cantoume esta peza. Ímola cantar todas, porque a fábrica de Masó, pero a pequeniña, primeiro, o canto eu. Ahora que estábamos ben, dábamolo por ben feito, chega o camión do bonito a reventarnos do peito. E despois cando acabamos, vamos correndo pa arriba, alá ven o encargado, mándanos coller sardiña. Un aplauso a este coro prodixioso. E esta música tan sinxela, música social, música de traballo contra a explotación que sufría. Estaba comentando este conto no Grove, había unha señora, Rosa Naca, e dixo, nós non cantábamos nada. E 2 días despois, mandoume esta letra, que tamén podemos cantar todas. E tamén, o mesmo tema. A nosa Virxen do Carmen fixo unha casa na ría. A ver este coro. A nosa Virxen do Carmen fixo unha casa na ría, pa ver as de Tenaixe como fabrican sardiña, pra ver as de Tenaixe como fabrican sardiña. Veña sardiña, veña cabala, veña tamén mixillón. Despois de máis de 10 horas hai que cargar cameóns. Cando queres ir pra casa co corpo como a fariña, cando queres ir pra casa co corpo como a fariña, alaben señor Rivero, aínda hai que aceitar sardiña. Ai, vai ben o señor Rivero, aínda hai que aceitar sardiña. Forte! Cala a boquiña, anda lixeiriña, non esteas a protestar, que como abran la boquiña, maña non ves traballar. Esto sí que é canción social, pero non o coñecíamos. Era tanto o desprezo do mundo do mar, que nin siquiera a etnografía se preocupou por estes traballos. Por certo, se algunos alguna canción máis, avisádeme. Teño a sorte, hai un coro que se chama Cantarelas en Santiago, imos facendo no Museo do Pobo Galego un encontro para seguir apoiando este tipo de cancións sinxeliñas, pero que son a fotografía sonora de todo un tempo. E logo xa está o clásico, a fábrica de Masó, pero de Cangas, que este seguro que xa coñecedes. Mesmo Nelson Quinteiro fixo unha versión moi bonita, con loops, que fixo Carmiña, sabedes, non? O que pasa é que colle unha tonalidade que sempre busca dramal para rapazas. Alguén sabe a canción? Bueno, non sabedes que sabedes. Nesta fábrica Masó me estou deixando a vida. Su, colle un tono decente para vos, por favor. O que para nós non é para A ver, pero colle aí un tono, veña. Aquí somos un pouco de artistas, como é? Ai, Dios mío, espera. Un tono que se vaya ben. Pero non me sei, Pero sabes a melodía, nesta... A ver, entón así, nesta fábrica... A ver, nesta fábrica Masó... Canta para vos, non? Non, vaya, dai aí, vamos, 1, 2, 3, 3. Nesta fábrica Masó me estou deixando a vida, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu, de tanto empacar sardiñas, teño as mansiñas perdidas, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu.
E cando pasa Manuel, veña, voces masculinas, e nos encontra charlando, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu. Levanta a vista para arriba e baixa a vista para baixo, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu. Hasta agora estivemos tímidos, agora xa con forza. Ben, repetimos. Nesta fábrica maso me estou deixando a vida, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu. E tanto empacar sardiñas, trae as panciñas perdidas, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu. E cando pasa Manuel e nos encontra charlando, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu. E ponse moi colorado, aí, leva unha hora chillando, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño eu. Ese aplauso. Este coro Cartabón, de Rusa Chiquita, a toda dignidade, simplemente nunha humilde cantarea das traballadoras, das conserveiras que estaban en silencio, aquelas mulleres que estaban de costas na foto do arquivo Pacheco, que non podemos compartir. Toda esa realidade, insisto, que temos que facer agromar. Se alguén sabe algunha canción máis, cando estaba na Illa da Arousa, falando disto, miro para Crespo, na illa, pois, comentei este detalle e un rapaz facía así, un rapaz, non me lembro agora, que fixeron un traballo sobre as conserveiras. E o que che pasa? Eu eche un ollo, non, é que a miña avoa tiña unha canción contra o encargado, pois non lle acordaba a melodía. É un tema aí, eses convenios terribles, esa explotación laboral. No libro de Dionisio Pereira sobre a represión franquista no mundo do mar, narrase como foi a primeira folga das conserveiras en Vigo. A primeira, a finais do século XIX. A resposta da patronal foi terrible. Colleu, dentro da primeira folga, puxo fora as líderes da folga. Baixoulles o soldo e, ademais, prohibilles cantar. Como se pode ser máis cruel? Afortunadamente, houve unha mobilización xeral en Vigo, houve que recuperarlle o posto de traballo as que puxeran fora, subironlle o soldo e cantaban todas as perrechadas que daba gusto. Pero, como vos dixen, nesta recuperación, ou nesta visión, ese humilde intento de iluminar o traballo das mulleres do mar, non abonda só coa realidade dos traballos, hai que achegarse tamén aos mitos. Vivimos nun entorno onde quedaron varados todos os mitos do mar. Xa vos lo dixen, esta novela realmente é a segunda parte desta outra, 20 anos despois, o retorno dos homes mariños. Xa tamén comentei que a miña educación foi unha estafa. A mí ninguén me comentou que na Coruña había uns seres míticos chamados homes mariños. No século XVII, o Coengo, o cardeal Jerónimo del Ollo, visitou a Coruña e dicía que todos os mariñeiros de Orzán lle falaban dos homes mariños, que eran como seres humanos, e só que se distinguían que tiñan as mans un pouco tortas por andar sempre na auga. Sois mariños. Ben, exactamente a mesma descripción, eso fala Erundina a Deteis, que facían en Lisboa do Tritón de Lisboa. Exactamente igual. Ben, pois, temos que pasaría se nestes grandes mitos do mar, en vez de ser protagonistas, como sempre os homes, poñemos como protagonistas as mulleres. Vivimos, insisto, no medio do gran mito do mar, no medio do océano. O océano, para todas as literaturas, é sinónimo do alén, da morte, do máis alá, pero non morte como destrucción, sino como descoñecido, onde acaba a realidade concreta e comeza o misterio, a néboa, o informe. O Camiño de Santiago é un camiño físico, pero tamén un camiño interior. Aquel que percorre ese camiño chegará ás portas do mar, chegará á verdadeira sabiduría. E no medio do mar está a Illa do Paraíso. A Illa do Paraíso que atopou Brandán, San Brandán irlandés, atopou Santo Amaro. Temos un Santo Amaro que atopou a Illa do Paraíso e atopou tamén un texto latino que se recuperou relativamente pouco, Trecenzonio, que subiu unha torre pola banda da Coruña e viu a lonxe a
Solstitiones Insula Magna, a illa onde o sol se detén. Ben, pois que pasaría se en vez de ser Trecenzonio, San Brandán ou Santo Amaro fose unha muller navegante? Se estes mitos fosen de mulleres. Bueno, isto que propoño na novela, e como non tedes obriga de lela, xa vos conto o final. Claro, porque... Sí, porque teño necesidade de expresalo. Todos buscamos o paraíso. Ese paraíso mistérico que está no centro do océano. Porque xa estivemos no paraíso. Esa é a miña tese. Un paraíso húmedo, onde éramos todo, porque aínda non éramos nada. Un paraíso de auga. En ese paraíso había música. Estou falando do ventre da nosa propia nai. A ritmo de 3x4. Ese é un misterio tan fondo, tan cósmico, tan humilde que propoño nesta novela. E como chegamos a un nivel emocional de comunicación grande, comentaba que eu tiña que principiar esta ruta vigorenta, coruñenta, en Cartabón, por dos motivos. O primeiro, porque Chiruca, se vos lo dixen, non veo a repunanta tamén, vive arriba. Pero o segundo máis importante é esa rede de amizade tan profunda que fomos tecendo. E efectivamente, hai 20 anos, Maribel e Gonzalo tiveron a honra de convidarme para participar neste libro, Microrelatos, no que compartimos espazo con autores maravillosos e autores maravillosas. E só vou citar porque xa non está con nós, Luisa Villalta. Fascinante. Ese libro foi coordinado e editado por Fran Alonso. E aquel humilde relato, que por certo, foi un relato que me contou a miña sogra. Sí. Claro, a miña sogra é Deus. Esa é... Aquel humilde relato, Visitación de Santa Mariña, que aparece nese libriño de 20 anos, pois é realmente o relato que dá pé a esta travesía de Chiruca Macallás. Como é breve, quero volo ler. Póñeme de pé. Visitación de Santa Mariña, por Pilarita Carril, que é a miña sogra. Realmente ela chamase Pilocha, pero aí está. Aconteceu hai tempo. Visitación, visi, era da aldea de Santa Mariña, Camariñas. Casas recollidas no monte, porque na beira peta un mar bravío demais. Era disposta, forte, linda, de longas guedellas morenas. Ia ao mar e andaba aos precebes. Naufragou por aló un navío. Visi viu un inglés delicado, camiñando descalzo, sen xeito, polos pelouros da ribeira. Tanta pena lle deu, tanto lle tocou no corazón, que baixou os choutos onde a el e lle regalou as súas zapatillas. Agasallo de moito valor, que neses anos a xente toda ali adoitaba a andar descalza. O rapaz foi recuperando a saúde e aos poucos e volveu a Inglaterra. Morreu o conto. A ninguén lle acordaba xa o asunto nin pouco nin moito. E moitos meses despois apareceu de súpeto inglés, guapo e garrido pola aldea da fin do mundo. Viñera, proceso de Gran Bretaña, buscar a Visitación. Quería casar con ela. Tanto lle tocaron o corazón a rapaza esa que lle dera as zapatillas no día triste do naufraxio. Había moita expectación en Santa Mariña. Visi atendeu-no moi ben, iso sí, mas non quixo saber nada de casamento, que unha cousa era darlle as zapatillas e outra a vida toda. A miña sogra. Esta ruta vigorenta, coruñenta, comeza aquí, con toda emoción. Mércores estarei en Portas Ártaros, na Coruña, porque está pegado á Casa do Remo, onde vive Laura. E ademais, quería comentarvos outra cuestión. A protagonista deste libro chamase Mercedes. A protagonista deste libro chamase Mercedes. E cando estaba rematando o libro, dime de conta de outra curiosidade. Todo o libro é unha versión extendida da canción Nordés dos Diplomáticos de Monte Alto que cantábamos con Mercedes Peón. Entón, tería a sorte de que o mércores estará con nós Mercedes Peón. Despois, o día 9, por favor, quedades avisados, estaremos en Bouzas,
A parte de Vigo de Coruña, tamén está Bouzas. Despois iremos a Gaiteira, e logo temos que falar de cando imos a Teis, que é fundamental, e cando seguimos a ruta por Monte Alto. Pero agora, imos fazer algo moi difícil, e xa remato, de verdade. Imos intentar reproducir o cántico de Mamí Batá, da Serea Negra, tal como escoitou Chiruca no petón do Rocal, no Conde Marín. É difícil, porque eu son un home limitado. Se houbera que viña Xun Garrido, pois xa tíamos ensaiado, xa cantabas ti. Pero ben, imos intentalo. Empezamos con un retorso que foga así. La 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 Suaviño. La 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 Que ben. La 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 Estamos en Rocal, no medio da néboa. La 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 Vou eu. Saiche o sol polo nariz, bebe a serpe desta luz, e despois nada, e despois nada, tuti. La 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 Vou contar con máis confianza. La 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 Saiche o sol polo nariz, bebe a serpe desta luz, e despois nada. La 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 outra vez. La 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 Abusei das augas, roca el serpe sempre, roca el serpe sempre. Veña. La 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 Imos apenando. La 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 E unha coda. Sempre serpe, sempre serpe, sempre serpe, sempre serpe. Gracias, te quiero. De verdade que remato, pero no capítulo de agradecementos, en esta fraternidade, ese o término, fraternidade de palabras, que é Xerais, que é Cartabón, que sodes vós, a minha parte sodes amigas e amigos, que dolle as gracias tamén especialmente a Ramón Nicolás. Sí, porque ten aquí Maribel a revista Bravú. A verdade é que a crítica galega, os bravús, as bravús, sempre nos tomaron de coña. Pero dámonos igual, pero é certo que se nos tomaron como unha auténtica carallada. Menos Ramón Nicolás. A ver, claro, conta, fálanos, por favor, un pouco desa tua visión. A ver, de como tomaches interese por estes toliños e estas toliñas depauperados do sistema. Un dos principais responsables do meu interese... Achégate aquí, mellor. Claro. Non, pero cuenta que te Un dos vexan. principais persoas e responsables do meu interese está aquí, que é Fran Alonso, que me empezou a falar moito de ti, do que se facía... Perdón, Ramón, que non che ven por aí, home. Entón, ven para aquí, home. Non é por unha cuestión de cortesía. Non estaba preparado. Non, claro que non estaba preparado. Bueno, nada, o meu interese pola música bravú e pola literatura, máis pola literatura que pola música, que entendo un pouco máis, foi grazas a Fran Alonso, que era un amigo de sempre, que me falaba, pois, bueno, de Xurxo Souto e de outra moita xente da Coruña. E entón, bueno, pois empecé a ler a Xurxo Souto, empecé a ver que o que se facía, e daquela recordo que fora unha xornada en Ourense, que me convidara Francisco Castro, e fun con algo tan extraño como a literatura bravú. Daquela, eso saiu publicado, ninguén me fixo caso, é dicir, prácticamente, bueno, pero eu teño moi a honra o feito de rastrexar, bueno, os vosos valores, o que traballastes, e esa idea de pular polo mar, e bueno, e quería comentar unha cousa nada máis, encantoume a tua novela, ti xa o sabes, pero sobre todo por ver o termo crestomatía. Crestomatía
era un termo que eu non volvín oír desde a facultade, crestomatía arcaica de Xosé Joaquín Nunes. E aquí que se nota que un filólogo, ademais de moi bo cantante e un extraordinario escritor, pon o termo crestomatía varias veces ademais na novela. Ou seja que encantadísimo de lerte e esperamos seguir léndote moitos anos. Pues moitas gracias, síntome. E agora sí, porque está no papeliño deste coro de Rusia Chiquita. Se dixen varias veces, por que se chama isto Rusia Chiquita, Maribel? Pois mira, sabes ti máis que No, no, o que viva Gonzalo. Gonzalo, por que se chama Rusia Chiquita? Pero bueno, aquí, iso é un balbino. Contanos, contadlo, por favor. Eu contoumo aquí un cliente que esta é unha zona que os choróns independente, nin do Calvario, nin do centro. Entón sempre decía que isto chamaban a Rusia Chiquita. É o único que sei. Entón eu gustou, que do Pero tamén, pero saímos un poquinho máis, que cando foi o golpe de Estado, aquí foi, claro. A ver, Simeón, conta o ti que o sabes. Aquí viñemos a compartir. Non, eu polo que escoitei dos meus pais tamén sempre foi unha zona que con moita resistencia, moito PCR, moita loita antifascista, entón, pois... A zona independente. Pois aquí este coro de Rusia Chiquita, supoño que lembrades esta canción Nordés. Su, ti lembrala? Non, pois todo se me pedi que cantases, pero vou a cantar eu. Pero acompañadame, por favor. Porque eu sigo a novela e penso que é unha cousa un pouco tamén distinta. Unha novela que é unha canción extendida. Pois é así. Mariñeiriño do mare, mariñeiriño da mare, debaixo da tua bandeira non me queiras agardar. E eu nacín en esas palmas no Berbés, eu nacín na ribeira, traio balanzo do mare, traio a forza das mareas, como zoupan os motores, como zoa o vendavale. Eu veño da fin do mundo, nacida pra navegar, miña nai deu mos camiños e meu pai deixoume o mare. Non tiña máis que deixarme, nin eu penso máis deixare. Indo polo mar abaixo, vou cantar unha serea. Válame Deus, que ben canta, é unha cousa tan pequena, forte. Indo polo mar abaixo, vou cantar unha serea. Válame Deus, que ben canta, é unha cousa tan pequena. O coro, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Última. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Cosa bonita. ¡Venga más! ¡Venga más! ¡Venga Cartagón! ¡Vamos solita! Compañeiras, que non podedes vir a Portas Ártabras o día 9, vémonos en Bouzas. Moitas gracias. Bueno, que ben. Foi un reencontro feliz.